todas aquelas especialidades que teñen un solo especialista, como por exemplo uroloxía, cardioloxía, dermatoloxía, otorrinolaringoloxía, e seguro que se me queda alguna, ou aqueles servicios como poden ser laboratorio, anatomía patolóxica, poden ver mermadas os seus efectivos de tal maneira que pasemos de estarlos disfrutando 24 horas durante 7 días a semana a estarlos disfrutando cando eles lle parezca ben os días que lle parezcan ben. Ademais, eso foi literalmente, non literalmente, porque igual aquí sí que se me dice que non foi iso que dixo, pero foi o que dixo a xerente do Sergas, que unha cousa é ter os recursos e outra cousa é optimizalos. Optimizalos no lenguaje dos que mandan, é dicir, non, mira, ahora tedes uns servicios moi amplios para un sitio tan pequeno. Por lo tanto, que é o que fago? Fago como nefroloxía, diálisis para entendernos, donde ven un nefrólogo unha vez a semana, ou unha vez cada 15 días, ou unha vez cando faga falta. O que quere dicir que podemos pasar de ter todas as mañás estes servicios que acabo de nombrar, sobre todo aqueles que teñen unha sola persona, podemos pasar a que veñan solo a demanda. É dicir, se esta semana non temos ningún paciente para a consulta, pois non ven toda a semana. Estaría en Ourense, ou en Verín, ou onde fixera falta. Eso, desde o noso punto de vista, non é acercar a sanidade dos ciudadanos. Eso o que é alonxar. Porque que conleva eso? Que no momento dado, hoxe hai unha urxencia de uroloxía ou de otorrinolaringoloxía, destas especialidades, hai unha urxencia e aténdese no momento, por ese especialista. E desa maneira, que é o que pasaría? Que atenderíase en urxencias, meteríase nunha ambulancia e mandaríase para Ourense. É verdad que non iba a deixar de ter asistencia, pero que asistencia vai a ter? Vai a ter a mesma, exactamente a mesma que tiña hasta este momento. Desde o noso punto de vista, non. E desde o noso punto de vista, o que non se pode consentir é que, sendo ciudadanos como son todos os demais, pagando os nosos impostos como todos os demais, cos que sufragamos a sanidade pública, que alguén desde un despacho que non conoce nin os transportes públicos que hai nesta comarca, nin as infraestructuras que hai, nin as distancias tal como están as distancias, que non é o mismo 100 km por unha autovía que 100 km por unha carretera nacional. E que alguén desde un despacho colla e diga, é que con estos tempos pódese perfectamente ir a Ourense, é que con estas consultas pódese perfectamente ir a Ourense. Pero que ir a Ourense, home, ir de visita está moi ben, ten zonas moi bonitas, podes ir de compras, todo iso que se pode facer. Pero aí por cuestións sanitarias ou de saúde é moito máis complexo. Por qué? Porque eles non pagan desplazamentos, non pagan dietas. Os familiares que se teñen que trasladar co enfermo non se lle paga nada. E dous, a distancia tal como está. Porque alguén que vaya dende Aveiro ou dende Casallo ou sitios parecidos é que bota o día completo para ir a unha consulta a Ourense. Cando encima, en Ourense, nas consultas que se vai, os usuarios ciudadanos destas zonas non son precisamente os máis favorecidos en virtud da súa distancia, da súa despoboación, da súa lonxanía e de todas estas cuestións que acabo de comentar, senón que simplemente entran na mesma lista que o resto de ciudadanos que están en Ourense ciudad ou en Carballiño, en Ribadavia, que están a 15-20 minutos do hospital. Esa é a diferencia do que podemos perder con esta xestión integral. Nós